vos comentamos sobre o que eran as habilidades blandas e vos deixamos un manual para que os poderades consultar. Neste caso, non sei se coñecedes unha ferramenta de autodiagnóstico en competencias para o emprego, pero vos vou a dicir como poder chegar a ela, vos deixaremos o enlace tamén nesta publicación. Vos presentamos o cuestionario Compersoal. É un cuestionario que está baseado no autodiagnóstico en competencias persoais baixo a clasificación ESCO, que é a Clasificación Europea de Capacidades, Competencias e Ocupacións. É anónimo e, pinchando neste enlace, vos permitiría coñecer o que son as competencias ESCO. Aquí se detallan o que son as instruccións e logo teríamos que ir marcando cal é a nosa situación. Logo podedes ver, pois, a modo exemplo, consigo motivar o equipo para levar a cabo as tarefas encomendadas, e temos que marcar dende sempre, case sempre, a menudo, poucas veces, nunca ou case nunca. No final do cuestionario nos permite enviar e nos daría unha serie de resultados sobre cales serían as nosas competencias para o emprego e as nosas capacidades. Eficiente, próspera, procura. Bicos!